Toni, estábamos comentando aquí, antes nos decías que esta é unha historia que ven dende 1895, se non me equivoco. Según dice o meu pai, sí. Calcula que o bisavó andaría por 1890-95 e, bueno, eu a él non o recordo, pero recordo a miña avó pura, a que lle dedicou o nome, precisamente, e a recordo perfectamente, con aqueles cortizos de corcho, antiguamente, e meu pai leva toda a vida, e eu levo toda a vida. Dicíasme antes que te cría xente colmeas. Críame entre colmeas. O meu é un rollo paixoal. É un rollo que, aunque non quixera, pois eu tiña aí de diante. Bueno, os anos me levaron a seguir co que viña facendo a miña familia durante moitos anos. Un mel único, con 3 selos de calidade. O selo de mel de... IXP Mel de Galicia. Claro, IXP de Protexida de Galicia. Artesanía alimentaria. Artesanía alimentaria e Galicia Calidade. Aí estamos estamos. os 3 selos aquí. Aquí no que anda aí, temos probado mels moi bons, moi bon mel. Este para min é dos mellores que probamos. Tens que ter algo, tens que darnos algunha clave para que este a este nivel de sabor. A clave, a ver, como ben sabemos todos, os meles en Galicia son todos bons. Ten propiedades moi boas antioxidantes. Sí. E aparte... Pero por que este... O noso mel, eu vou vos confesar que ten propiedades afrodisíacas moi potentes, como tú ben sabes, que mo ves pedindo fai moito tempo. Compro unha cisterna cada semana. Non sei se se pode dicir aquí no programa, non sei se se pode dicir aquí no programa, pero bueno, sempre me chama Roberto e claro, non é para mí, é para un amigo. Bueno, a min, para quen sea, non me importa. Non, unha cisterna cada vez. Pero en serio, que é afrodisíaco de verdade? Bueno, xa o notarás. Pero que, porque é mel de castiñeiro ou por qué? Porque ten unhas propiedades únicas. Pero e por que dices de castiñeiro? Porque este é todo de castiñeiro. O noso é monofloral de castiñeiro. O sea, son abellas que só van a castiñeiro. Nós estamos ubicados en plena Ribeira Sacra e na nosa zona hai moito castaño. Bueno, como poderedes ver, agora está... Eu teño probado moi bo de eucalipto tamén, teño probado moi bo, pero este recoñezo que ten un punto máis de... Os meles galegos son todos bons, son diferentes, depende da zona, da floración que teñan. O meu é de castaño, ten uns matices especiais e, bueno, non quer dicir que sea mellor que a outro, non? Simplemente que son diferentes. Digueu antes que en Galicia que non lle damos, digamos que moito valor ao mel ou a calidade do mel. E, sen embargo, pois fora en Europa que se volven tolos con isto das calidades do mel, é certo? Bueno, a verdade que é unha pena que eu creo que ven xa moi de baixo. Non lle damos, o propio produtor non lle damos valor ao mel. Porque eu vixo, estou en varios grupos de WhatsApp, bueno, falo con moitos apicultores e a min me dá pena que infravaloren tanto un produto que é artesanal, porque é artesanal, o noso mel é totalmente artesanal, non é un mel que ven de fora, que ven tamén na etiqueta, que ven procesado. Mel tradicional. Tradicional, claro, é que é un tema tradicional, é para xente que levamos toda a vida nesto, como que nos doi cando oímos falar de outras cousas, de outros melos que veñen de fora, que sabemos perfectamente que ni sequera son meles, non? E é un fraude. Son como xarabes, como xiropes. Son siropes. Son xiropes máis que mel, non? Bueno, pero o cambio de etiquetado aí axuda, non? O cambio de etiquetado, a ver, como fai pouco que se fixo, evidentemente, calquera cousa que se fixera é boa, porque o etiquetado era totalmente erróneo, non? Estábamos engañando o consumidor final, un etiquetado erróneo, puñía mel cando a maioría do que levaba eran siropes, e eso estás enganando... Pero a maneira de darlle valor tamén é por prezo, non? O bote que ten agora mesmo Juan na man, que prezo ten no mercado? Pois mira, eu podoche dicir que eu non me dá vergonza nin teño a boca pequena en dicir que o meu mel debe ser dos máis caros de Galicia. Eso... Porque eu lle quero dar ese valor que eu vivín na miña casa, entendes? Eu sei o traballo que pasamos e ese tarro que ten, ese bote que ten Juan ahora mismo na Sí, porque este mel, vemos que hai con noces tamén e con noces. Sí, con noces, mel puro. Sí. O outro é o mismo mel, simplemente que mezclamos as noces con mel e a amêndoa con mel. E ese tarro, venta ao público, está en 11 euros. Que é baratísimo. Eu sigo pensando que é baratísimo, porque estamos falando dun produto de máxima calidade, con un traballo tremendo, non só para facelo, sino detrás, para chegar a facer ese mel. Non nos damos conta, Roberto, que nos vamos fora das nosas fronteiras. Tú vas a Francia, queres comprar mel e tens que pagar 30 e pico euros por o mel. Ou queixo.
ou queixo. Que lle dan máis valor que lle damos Claro. nós, tendo os queixos tan bons como a Que eles. pasa? Que Galicia ahora mismo é unha marca, é un selo de calidad. Tú vas por aí adiante, falas de Galicia, ostras, Galicia, que ben se come, que ben se bebe, que gente máis maravillosa. É que E Galicia... que barato é, dicen tamén. Claro, claro, veñan aquí eu non é a primeira vez que vou a un restaurante de amigos ali por a zona e ves xente de fora. Nós que vinimos pasar o fin de semana en el AVE, digo, hostia. É que seña barato é bo para eles. Claro. Non ten por que ser necesariamente bo para nós. Claro, Non ten por qué. Nós, ahora mismo, Galicia, como vos digo, é unha garantía. Temos boa comida, temos bons queixos, temos bons aceites. E moi boa formación, os profesionais que estabes detrás de cada produto. Tiña aquí, íbamos traballar con Toni, pero non nos va a dar traballa, tempo. Non nos va a dar tempo porque Vou creo que iba a probar levar un un calambrazo. Proba o mel, que é unha maravilla. Parabéns, Toni, te hecho que preguntar que ti es batería dos Gin Tonis, unha banda que recoñecerán porque percorre Galicia todo o ano, facendo rock and roll. Este ano tedes novidades, novo Nós repertorio. temos novidades, como temos todos os anos, cambiamos a mitad do repertorio e cambiamos o Onde arrancades? vestuario. Arrancamos na feira de Amandi o 12 de abril, sábado. De feito, Carai. estamos a tope co repertorio e fixemos este domingo, como non temos moito tempo ningún de nós, fixemos a sesión de fotos e vídeos e vai haber sorpresas Non paran, moi os interesantes. Nin Toni tampouco, con todas as súas versións da súa única vida, que é músico, apicultor, medalla de ouro mundial e tamén pois coas súas tendas de roupa, non para. Sabe mellor o mel tomado en madeira, con culler, Teño que na de aceiro, sí ou teño non? que puntualizar que non son músicos, son batería que é o amigo do músico. É diferente. Son os máis gamberros dos músicos, non digas, eres músico pero gamberro. Sí, señor.